Hola a todos, boas tardes, gracias por asistir. Este é un acto máis do Festival da Biosfera. Hoxe vamos tratar o tema de embarcacións tradicionais, para iso está aquí con nós José Antonio Quiroga, director do Ecomuseo de Alxeriz, que está situado no Sabiñao. Para que non o saiba, o Ecomuseo de Alxeriz é o maior museo europeo en cuanto a embarcacións fluviais e ten unha sala dedicada integralmente á cultura fluvial con máis de 400 metros cuadrados. Pois ben, para explicarnos as singularidades das barcas en concreto do museo e a súa experiencia, José Antonio, todo teu. Bien, pois boas tardes, moitas gracias logo por asistir a este acto que pretende dar unha visión xenérica acerca das embarcacións tradicionais do río Miño, non? E o millor, para empezar, acerca deste tema, é falar da causa das embarcacións, que non é outra máis que o río Miño, un cauce fluvial de 310 km de longo, unha cunca de 12.000 km cuadrados e un aforamento de 350 metros cúbicos segundo, que articula a grandes rasgos todo o interior galego e o sur tamén da comunidade. O río Miño, que a veces nos quedamos con obviedades, ten unha cabeceira pois certamente plácida, tranquila, mesmo no seu nacemento prácticamente se pode confundir con un pequeno regato, e esta placidez a volvemos a atopar na desembocadura entre Portugal e Pontevedra, non? Pero lexos desta imaxe de placidez que nos remite tanto o curso baixo como o curso alto, o río Miño ten outras partes ou outros tramos onde esa placidez desaparece e se transforma nun terreno bastante abrupto, fundamentalmente en dúas zonas. Ao sur de Portomarín, entre Portomarín e Peares, a partir de Peares volves a abrir outra vez un val amplio e suave, e logo entre os límites da provincia de Ourense e Pontevedra, onde volve a encaixonar lixeiramente a partir de Ribadavia e ata as neves da provincia de Pontevedra. Polo tanto, o río, como outros moitos ríos, ao longo do seu percorrido, pois atravesa distintas partes xeolóxicas, topográficas e xeográficas que, nalgúns casos, facilitan e noutros dificultan a navegación polo río. Este río, que ten un réxime de alimentación pluvio-nival, basicamente agora é pluvial, posto que o efecto nival viña dado por o río Sil por o seu nacemento na Cordilleira Cantábrica, agora está atenuado, non? Pero ata a construcción das grandes presas, dos grandes encoros, o réxime de alimentación era basicamente pluvio-nival. E isto que é o que provoca? Provoca que ao largo do cauce nos atopemos en determinadas épocas do ano, como reflite esta fotografía, zonas onde as secas dificultarían a navegación. Aquí podemos ver que está xusto por baixo de Portomarín, entre Paradela e Taboada, onde o rochedo queda aflorado e aquí sería prácticamente imposible nos meses de estío facer ningún tipo de navegación. Pero, se non falamos de secas, tamén podemos falar de cheas, as que se refiren abundantemente aos ribeiraos. Esta perteñece aos Peares no ano 47 e aquí vemos un nivel do río uns 3,5 metros por encima do habitual, e este tipo de cheas ten moito que ver co despois que a temática que vamos a falar, no senso de que estas, chamemos de característica do río nos meses do inverno, o que provocaban era que se cambiasen mesmo os portos, que se extraviasen barcas, etc. Unha breve referencia acerca, porque vamos a falar das barcas, da navegabilidade e do desexo secular, por así decirlo, de facer navegable o río Miño.
inda que este desexo e este tipo de navegación vai a chocar ca que normalmente consideramos ou pensamos e falamos como navegación e barcas tradicionais. E aquí hai recollidos varios ao longo da historia, varios momentos. Os dous primeiros refírense a noticias históricas que nos dicen, no caso de Estrabón, pois nos fala da navegabilidade do río, 800 estadios, 25 leguas, hai que nos sitúa, porque este tipo de unidade de medida de longitude, bueno, é variable. Hai no que nos sitúa hacia Salvaterra e outros o acercan máis hacia Ribadavia. E logo, Antonio Calmani, no 18, recolle das Reales Atanagazas de Barcelona, pois dos seus rexistros, un momento, unha data histórica na cal aparece pois a singladura dun navío que sacou o viño desde Ribadavia ata Barcelona, non? E sacouno polo río Miño. Hai que entender que era unha embarcación pequena, de pouco calado, e que lle foi posible, non sin dificultade como conta, facer ese tipo de navegación. E logo, a partir de aí, as outras referencias ata o século XIX, fundamentalmente, son referencias de proxectos, memorias, ideas que hai acerca de transformar este río, e estes proxectos, memorias e desexos, en moitos casos, bueno, falan fundamentalmente de transformar o río Miño e a súa navegabilidade ata a provincia de Ourense, o sitúan en Ribadavia, obviamente por a importancia que teñen os caldos do Ribeiro, outros acercan ata Ourense, a capital, e outros varios acercan hasta os Peares. En ningún caso se suele falar de proxectos ou memorias que propicien a navegabilidade ata, por exemplo, a capital da provincia de Lugo. Todos suelen parar, repito, ou ben en Ribadavia ou ben en Ourense, ou como moito ata os Peares. E a explicación en parte está, ou se relaciona con ese famoso dito de que o Miño leva a fama, pero a auga trae no sil, e sería a partir de Peares onde hai un maior caudal suficiente para permitir esa navegación, non? Aquí volven a aparecer outras cantas referencias relativas a eses proxectos e memorias, e ao final unha xa moi fora de tempo no século XX, no ano 1960, que o gobernador civil de Ourense remite a última destas propostas e memorias para facelo navegable ata a capital ourensana. Pero, bueno, xa está nun momento en que os grandes encoros ou están decididos ou están a piques de asignarse e facerse realidade, polo cual non tiña xa moito sentido este último epílogo que se pode definir a proposta do gobernador civil de Ourense. Falando da navegabilidade, e que ten que ver logo despois con esa correlación que vamos a trazar das embarcacións tradicionais, hai que decir que o cauce do río Miño, tal como coñecemos, está de alguma maneira cheo de intervencións e de accións humanas que de alguma maneira van a dificultar ou dificultarían esa navegación longitudinal. Aquí vemos unha imaxe dunha asociación de caneiros á saída de Porto Marín, pero non son exclusivos nin do tramo alto nin do medio, sino que, por exemplo, aquí podemos velo xa á altura das neves entre Pontevedra e Portugal, outro tipo que aquí non se chama caneiros, sino especificamente pesqueiras, pero que non deixa de ser igual que os primeiros, unha dificultade seria e prácticamente insalvable para unha navegación longitudinal. Adolfo de Abel Videla fala de unhas 400, podemos denominar, muros ao longo do río, desde a cabeceira á desembocadura,
e lle dou o nome de muros para dentro deles abarcar e meter o que serían os caneiros, o que serían as pesqueiras como esta, ou incluso muros de pescar que aparecen na distinta documentación medieval sobre todo, e incluso tamén presas de derivación de auga para muiños e outro tipo de construccións. Outro dos elementos dos que podemos falar da acción antrópica no río Miño son as pontes. Estas non dificultarían a navegación longitudinal, pero traémolas aquí a colación porque teñen moito que ver co mundo das barcas e sobre todo cas barcas de paso. En que sentido? Hai que ter en conta que entre Lugo capital e Ourense existe a ponte medieval de Lugo, a de Portomarín, a de Belesar e logo a de Ourense. Por lo tanto, son tramos de río moi longos onde, se non existisen as barcas, como despois veremos, as barcas de paso, pois a comunicación entre ambas márgenes sería prácticamente un imposible. E o río que evidentemente separa tamén une porque nas dúas ribeiras hai actividade humana, actividade económica, e esta non sería moi entendible se non houvese unha dinámica de comunicación socioeconómica pois áxil, e esa van a proporcionar as embarcacións, sobre todo as embarcacións de paso. Esta situación vense mantendo hasta finales do XIX, principios do XX, e logo será a partir do século XX onde se pode falar de unha certa proliferación de pontes que en moitos casos van a axudar de alguna maneira a que o mundo das barcas, dos barqueiros, das barcas de paso vaya esmorecendo pouco a pouco e acabe por desaparecer, por facilitar moito mellor e en moitas mellores condicións as pontes que as barcas estas de paso. As pontes xa están á altura dunhas condicións socioeconómicas propias de un modo de produción capitalista, atéñense moito máis á realidade desa dinámica económica que o que son as barcas de paso. Esta en concreto data do ano 1946 e é unha ponte curiosa, trátase de Pontefortes, é unha ponte que se planifica xa cando está prácticamente decidido a construción do encoro de Belesar, que logo se levaría adiante no ano 57, en embargantes por mor da presión, sobre todo de un home influinte da parte de Taboada, o señor Fortes, pois que, por certo, despois a ponte vai se conocer popularmente e así aparece na topografía como Ponte de Fortes, e quen tira por ela e quen consigue que se poida levar a cabo unha construción que non está exenta de personal un pouco heterodoxo na súa construción, como é o aproveitamento de presos políticos para a construción desta ponte. Estamos tamén a falar do ano 46, no que se inaugura, as obras empezan no 43, entón estamos nun período de posguerra e ese tipo de man de obra é ata certo punto relativamente frecuente. Pero vámonos a topar, andando co tempo, co que sería un antes e un despois no río Miño, que é a construción dos grandes encoros. E aquí temos unha foto que debe ser do ano 59, cerca dos 60, as obras empezaron, técnica e oficialmente a finales do 57, pero é prácticamente no 58 cando comeza a construción desta presa, e aí xa está un pelín adiantada, ou polo menos encauzada. Os encoros, como que víamos antes de Belesar, xunto co de Peares no 55, como de Velle, Castrelo e Frieira, que son os grandes encoros, os encoros que hai no río Miño, van a, de alguma maneira, a vir poñer o acto final non só da navegación tradicional, sino de un modo de vida tradicional, porque van a coincidir no tempo con un cambio de ciclo, e ese cambio de ciclo, de alguna maneira,
o que significa é que o modo de vida tradicional vai quedar postergado, vai quedar no olvido e pouco a pouco, según por zonas, pero hasta no máis profundo do rural galego, se acaba establecendo un modo de vida e un modo de produción que podemos denominar como un modo de produción o actual, o capitalista, o de mercado, e logo na súa continuidade como economía de consumo, non? Os efectos do río non só teñen que ver, perdón, dos encoros, non só teñen que ver co fin do mundo das barcas, sino de alguna maneira, como vos decía antes, co fin dese modo de vida tradicional que está tan ligado ás embarcacións tradicionais. E outros efectos directos, máis palpables, que viviu máis directamente a xente de cerca, é o mergullamento de povos. E aquí temos Ferreiroá, ao sur de Porto Marín, este porto no concello de Osaviñao. Este é unha foto moi conocida do momento do mergullamento, do inicio do mergullamento do vello Porto Marín, aí cos veciños ainda sacando as cousas da casa, que é algo que se repite moito en todos os lugares que foron mergullados ao longo e ancho do río Miño, no senso de que a xente, os veciños, cando falas con eles, che transmiten a idea de que, bueno, que non acababan de creerse de que a auga pudese chegar ás súas casas e que pudesen quedar mergulladas e asolagadas, non? Bueno, non sei o que hai de realidade ou de fantasía nesa afirmación que nos contan os distintos veciños ao longo do cauce do Miño, do territorio afectado polos encoros, pero o certo é que logo despois se constata, como nesta fotografía, que se espera o último momento para sair da casa, porque hai que entendelo tamén na dinámica personal e sentimental. As casas é o fogar, é o lugar onde un nace, onde ten a vida, e é moi negro, moi duro ver como as augas cubren e te acaban afastando dese lugar de referencia para as persoas que son as vivendas. Este é outra das aldeas, en este caso concreto Mourulle, no concello de Taboada, que tamén resultaron afectadas e que tamén tiña un paso de barca, non? E esta é unha foto de outro dos lugares de paso de barca importantes, que era Portomeñe, xa casi no límite con Paradela. Está situado no Saviñao, na parroquia de Reiriz, non? E aquí finalmente creo que nos aparece Seixón, o vello Seixón, outro dos sitios emblemáticos ao longo do Miño que resultaron mergullados e os veciños tuveron que apartarse. Bueno, aquí vedes un poquinho o impacto que tuveron eses encoros e que son, por así decirlo, a causa do antes e despois. Aí está a belesar Peares, Velle, Castrelo e Frieira, que son os encoros que hai ao longo do río Miño, cas datas de remate da obra. Vedes que todas son de mediados do século XX, a superficie anegada e os kilómetros de cola que cubren eses encoros, 124, iso é algo máis de un tercio da superficie total do río Miño. Por lo tanto, estas obras que pudera un pensar que son moi focales, que afectan a máis a zona onde están instaladas, nada máis lexos da súa realidade. O impacto no río é brutal, non? E aquí tedes algúns dos datos que sobre todo afectan, ou fundamentalmente afectan os dous encoros da provincia de Lugo. Belesar e Peares, en total 32 ou 33 lugares que resultaron mergullados e que provocaron o desplazamento de 1147 personas, 580 só en Porto Marín, que era evidentemente o núcleo máis importante. O resto basicamente son aldeas como as que vistes antes, máis ou menos grandes, de unha dúcia, dúas dúcias de casas, 3, 2, 4 casas. Encontrase todo tipo de morfoloxía de hábitat neses 33 lugares, pero bueno, xa é un número considerable importante, que además no momento no que se producen
pasa o tema dunha maneira prácticamente desapercibida, non hai protestas, non vai a ser como despois no caso de Castrelo de Miño, que xa estamos no ano 67 e vai haber un movimento veciñal importante. Nestes dous encoros nos da provincia de Lugo, a protesta ou a defensa dos valores, dos bens que van a resultar mergullados por as augas do encoro, pois prácticamente é inexistente. Resúmese nunha certa pillería que tamén se dá en Castrelo, de que os paisanos, os veciños, o que tratan é individualmente de negociar as mellores condicións, e isto pasa por a ver quen conoce o señor importante de turno e pode, en base a esas relacións tan caras para a antropoloxía do paisano galego, pois sacar en vez de 50.000, pois 100.000 pesetas, non? Pero aí se queda todo, non?